procurar condensar un poquinho algunhas ideas sobre a tradición, o patrimonio material e os montes veciñais, porque aparentemente, pois, bueno, os montes é algo bastante tangible, material, e que ten que ver isto co patrimonio inmaterial. Pois realmente, se non fora a tradición, a cultura tradicional, en definitiva, o patrimonio inmaterial que herdamos no entorno cultural galego-portugués, pois non tendríamos montes veciñais, seguramente. De feito, gracias a esa tradición e esa cultura, pois o único espacio europeo que conserva os montes comuns dos veciños é Galiza e tamén casi todo o norte e centro de Portugal. E agora, anos máis tarde, non me conta, pero realmente isto sucedeu en todas as parroquias. Voume referir lógicamente á experiencia personal da miña parroquia de Xinzo. Moito antes de que houbera unha lei que reconocese os montes veciñais, moito antes de que eu fose consciente de que eso era de todos e de como tiñamos que facer para xestionarlo, eu estaba recibindo a herencia dos montes veciñais, ou herdanza, da miña familia, dos meus veciños, porque cada vez que salíamos da casa, cada vez que andábamos polo territorio cercano, pois estaban me dicindo por onde iba o límite da parroquia, por onde iba o límite do monte veciñal, para que valía, que facíamos, ou como antes de que fose o que se podía chamar a usurpación do monte por parte do patrimonio forestal da época da dictadura, pois como os veciños tiñemos gando no monte e incluso a forma de organización que eso suponía para toda a parroquia, tendo pois unhas persoas que se encargaban de pastar o gando de todos, e como incluso me contaban que algunhas desas persoas pois tiveron que ao final quedar sin traballo porque o seu medio de vida era precisamente cuidar o gando de todos os veciños da parroquia. Estábamos sin querer facelo a propósito así, e eu sin ser consciente estábamos transmitindo esa herdanza oral de como poseíamos o monte veciñal, como se organizaba, e iso que nese momento o monte realmente non estábamos poseendo, sino que fóramos non o quitaran xa por os diversos avatares que non é outra cuestión, pero sobre todo foi moito máis forte esa privación da propiedade durante a dictadura, con sancións importantes. Pero, aínda que non poseíamos o monte como tal, realmente nos estaba transmitindo para facer o posible para recuperarlo e recuperar esa propiedade. Por lo tanto, se non fose esa forma de transmisión de toda esa cultura tradicional ligada ao monte, os veciños non seríamos donos do monte, porque a propiedade do monte sempre estuvo ligada aos veciños de cada lugar, de cada parroquia, e iso é moito antes a calquer tipo de arquivo, calquer tipo de escritura ou de documento escrito que estuvera transmitindo esa propiedade. Estábamos lá recibindo, como recibimos toda a cultura nosa, pois por transmisión oral e por usos e costumbres de cada lugar, e porque era máis necesario para a previvencia, porque xeralmente o aproveitamento estuvo ligado á agricultura tradicional. Que sucedeu con esta privación da propiedade e ao mesmo tempo cos cambios que hubo nos aproveitamentos agrarios, non só do monte, sino tamén da agricultura tradicional? Pois, toda esta transmisión que sí servía para, digamos, a agricultura tradicional se rompeu, sobre todo por as dúas cuestións, e hubo un abandono e realmente un desinterés en xeral dos veciños do monte. Naqueles casos onde, digamos, isto perviviu e se había esa vinculación, como pode ser o caso de Xinzo e outras moitas parroquias de por aquí, pois os veciños, cando puideron legalmente volver a poseer o monte, volver a aproveitalo, pois hai experiencias que se poden comprobar no noso entorno de, a pesar dos cambios que houve na agricultura e desa posesión, de actualizar en función dos intereses dos veciños, bueno, pois sacarle utilidade a esa propiedade que antes era para pastos ou era como un complemento da agricultura tradicional, pois actualizala e ver que podíamos facer con eso no momento actual. Pero se non houbera esa ligación coa transmisión anterior, dificilmente os veciños actualmente tomarían interés polo monte e pasarían a interesarse por él e administrarlo.
Por eso, poder transmitir toda a orixe de como foi os montes veciñais e que utilidade tuvo históricamente para os veciños e por que seguimos tendo eses grandes latifundios aí como seña de identidade propia do país é fundamental para seguir transmitindo estas futuras xeracións. Pero isto non quere decir que o que fagamos agora, o que fagamos no futuro sea o que se facía tradicionalmente. Pero de aí temos que ver para aprender como utilizar actualmente, como utilizar no futuro esas propiedades. E eu só vou apoñer un breve exemplo que sirva un pouco para ilustrar eses recursos que antes tiñamos de pastos, de leñas, de toxo e de madeira. Actualmente está claro que non se poden aproveitar como se aproveitaban tradicionalmente. Pero non por eso temos que deixarlos abandonados, porque hai que utilizar nova información, nova tecnoloxía, novos medios para eses recursos non deixarlos tirados. E vou a referir en concreto o caso das leñas que sempre aproveitamos de forma tradicional. Si teño que poner. Ben, pois as leñas está claro que tiñan a utilidade para producir calor, tanto para os alimentos como para a calefacción. E actualmente todo eso está quedando nos montes, ao lado das nosas casas, sin ningún aproveitamento. E iso representa entre un 20 e un 25%, máis ben un 25% de cada árbore que hai no monte está quedando sin aproveitar, cousa que antes se facía, pero non é só o que quede sin aproveitar. Encima é un problema para os incendios que nos queda aí. Pero ademais nos estamos permitindo o luxo de importar para producir calor, petróleo de outros países e temos un problema logo na casa que non aproveitamos. Entón, que hai que facer actualmente? O que hai que facer é utilizar novas informacións, novas tecnologías para que o que se facía antes, facelo agora. Eso é posible facelo, xa hai incluso algúns experiencias, sobre todo en outros países de Europa, no Estado español tamén con outros recursos similares, pero aquí en Galicia, que é onde máis materia forestal temos, onde máis monte temos, onde máis biomasa temos, ou leñas temos, que nos quedan aí, curiosamente hasta agora non se fixo nada por aproveitar eso, evitar de pagar facturas de importación de petróleo e encima resolver o problema e con ese diñeiro crear emprego onde máis se necesita na zona rural. Ben, esperemos que en pouco tempo poidamos todos coñecer algunha experiencia deste tipo, posiblemente ou seguramente Xito se vai a poñer en marcha unha experiencia que vai a permitir visualizarnos a todos como un aproveitamento tradicional de leñas se pode facer tan cómodo no día de hoxe e ao mesmo tempo que isto repercuta quedando todos os recursos aquí no noso país. Isto foi posible, ou vai ser posible, gracias precisamente ao interés dos veciños por actualizar ese recurso tradicional de forma día de hoxe, contar con o asesoramento técnico preciso, pero se non houbera realmente a aposta dunha administración para que eso se puxera en marcha, non sería posible facelo porque hasta agora tampouco se fixo e estaban aí tanto os métodos como os recursos para poder aproveitar e non se pude aproveitar. Convido a cando isto este en marcha, pois que cuidades comprobarlo para poder extender e aproveitar as leñas, a intercalor